Do Mar e do Interior es un programa que aspira a tener continuidad en el tiempo y que pretende implicar a unas 400 mujeres entre las de Ourense y las de Ogrove. Y es que las concellerías de Igualdade de estas dos localidades han firmado un convenio de colaboración cuyo fin último es poner en contacto a las mujeres del interior con las de la costa. Mañana las de Ourense visitarán Ogrove. Un día de convivencia no que podamos intercambiar, poder falar, intercambiar opinións do que pensamos e convivir con toda a naturalidade. Pero a maiores non só se ten que quedar nun feito lúdico, sino tamén pois algo que nos forme como mulleres, que nos forme como persoas. Visitarán el acuario, el Museo da Salgueira y además conocerán el trabajo de las mariscadoras. As mulleres nosas, as do interior, van ter oportunidade de coñecer con elas mesmo falando pois a experiencia do que é a vida no mar, o que é a economía da costa, e vai ser unha actividade pois que as van levar a mariscar, como se marisca, van ter que estar ali na praia e, bueno, se vai ver un poquinho cual é a actividade.